Señor Presidente da Fundación Otero Pedrayo, Señor Presidente da Real Academia Galega, autoridades académicas e políticas, señores padroeiros da Fundación Otero Pedrayo, señoras e señores. Moitísimas grazas pola súa invitación e por darme a oportunidade de falar sobre o tema a novela de Rosalía de Castro vista por Otero Pedrayo e a recepción rosaliana en Alemanha desta perspectiva dun tradutor alemán de Rosalía. En honra a memoria da querida Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, destacada especialista de Rosalía de Castro e esposa de don Jesús Alonso Matero, ex-presidente da Real Academia Galega, hoxe quero, moi brevemente, explorar as traducións ao alemán da inigualable escritora galega, inspirado polas palabras de don Ramón Otero Pedrayo. En 1969, don Ramón publica o ensaio El planteamiento decisivo de la novela romántica de Rosalía de Castro na revista Cuadernos de Estudos Gallegos. Neste estudo, o noso autor analiza o concepto da novela romántica nos textos de prosa de Rosalía de Castro. Di: é sinceramente impío separar as novelas dos poemas en canto ao poder e destino da vivencia creadora. Podemos supoñer que esa afirmación reflicte unha actitude xeral no discurso literario sobre Rosalía de Castro a finais dos anos 60 e principios dos anos 70. Isto quere dicir que o foco principal das editoriais centrábase sobre todo na obra lírica de Rosalía. A súa prosa considerábase, en xeral, de escasa calidade e non merecedora de atención. Isto corresponde a unha idea que se remonta ao século XIX, a saber que unha muller non é capaz de escribir prosa de alta calidade. No ensaio adóbase o concepto da novela romántica nos textos en prosa de Rosalía, nunha das escrituras máis destacadas do romanticismo galego. Segundo don Ramón, a vivencia creadora que impregna tanto as novelas como os poemas da autora é unha forza vital e transcende as formas dos xéneros literarios. O termo impío, utilizado por el ilustre Orensán, pode ser interpretado como unha crítica cara a aqueles que consideran que os poemas das novelas e as novelas teñen un poder distinto, creativo, diferente, e, por tanto, deben ser tratados de maneira separada. Desta perspectiva do patriarca das letras galegas, esa separación sería unha falta de respeto cara á obra de Rosalía de Castro, xa que subestimaría o poder da vivencia creadora que se atopan ambos os xéneros. En canto ao contexto histórico, científico, político e social, é importante ter en conta que o ensaio de Otero Pedrayo foi publicado en 1969, unha época na que se estaba producindo unha revalorización da obra de Rosalía no ámbito literario e cultural galego. Seguramente, o noso autor é un dos primeiros críticos que busca destacar a importancia de comprender a obra da autora na súa totalidade, superando as divisións impostas por os xéneros literarios. Desde o punto de vista político e social é posible interpretar a afirmación de don Ramón como unha crítica cara ás institucións literarias establecidas que tendrían a etiquetar, a clasificar as obras literarias en categorías estritas. Ademais, el subliña que a prosa de Rosalía debe valorarse en igual medida que a súa poesía lírica e someta a obra en prosa de Rosalía a unha análisis crítica. Analiza, por exemplo, as novelas La hija del mar, Flavio, El caballero de las botas azules, El primer loco, en relación coa poesía de Rosalía e na referencia como movimento romántico europeo. Nesta análise, o noso autor chega á conclusión que Flavio é probablemente a obra literariamente máis débil e que El primer loco merece a maior atención, aínda que El caballero de las botas azules foi a obra de maior éxito.
Con motivo do centenario da morte de Rosalía de Castro en xullo de 1985, celébrase en Santiago de Compostela un congreso internacional de estudios sobre Rosalía de Castro e o seu tempo, no cal a prosa da escritora galega foi obxecto dunha rehabilitación integral. O Congreso marca un punto de inflexión na discusión no debate académico internacional sobre a obra narrativa da escritora galega e, ao mesmo tempo, a continuación da idea de Otero Pedraio, considerar en pé de igualdade a prosa e a poesía. Que impacto tivo ao cambio da paradigma do Congreso de 1985 no mercado alemán de traducción? A industria editorial reaccionou no seu momento de forma un tanto anacrónica ante estes novos impulsos, xa que só agora estáse dando a coñecer a escritora galega ao público xermano parlante, polo menos como poeta, concretamente a través da traducción de Fritz Vogelsang da última gran obra lírica de Rosalía de Castro en Las orillas del Sar, publicada baixo o título alemán An den Ufern des Sar, no 1987. A esas alturas, a poesía de Rosalía de Castro xa formaba parte do canón das historias literarias española, galega, internacional, desde facía décadas. Habría que esperar ata o ano 2016 para que se publicase a novela La hija del mar baixo o título Die Tochter des Meeres, que é a miña traducción da primeira novela de Rosalía de Castro. O proxecto de publicar unha obra completa dos textos de Rosalía de Castro xurdiu no ano 1998 no contexto da investigación para a miña tese de máster sobre Rosalía de Castro e o feito que non se publicara ningunha obra súa en prosa en alemán. E, por suposto, cito a Ramón Otero Pedraio na miña tese de máster para dar a conocer o problema da falta de consideración da prosa de Rosalía no conxunto da súa obra. Considero moi importante o traballo de Otero Pedraio a prol da reivindicación da prosa rosaliana tantas veces deostada con respecto á súa obra lírica, e quero destacar aquí a visión precursora do ilustre patriarca das letras galegas na súa obra en prosa de Rosalía, tamén de indudable valor para a cultura galega, nosa cultura como galego de adopción que son. Porén, as publicacións destes anos 90 ata o 2000, dos autores alemáns recoñecen a Rosalía casi exclusivamente como escritora de poemas e non mencionan apenas a súa obra en prosa. Considerando a situación actual das traduccións ao alemán dos textos de Rosalía de Castro, xa é un éxito que se abriran camiño no mundo de fala alemana a obra en prosa La hija del mar, en 2016, e o segundo texto importante de Rosalía de Castro, Flavio, en 2023. Ao máis do meu traballo, a recepción e interpretación da obra de Rosalía de Castro en Alemanha centrouse e segue-se centrando case exclusivamente na súa poesía. Por eso as institucións literarias de Alemanha deberían tomarse en serio a sentenza de Ramón Otero Pedraio e actuar en consecuencia. É sinceramente impío separar as novelas dos poemas en canto ao poder e destino da vivencia creadora. Muchas gracias por la súa atención.